parte do Exército Español no Día das Forzas Armadas Españolas, na Coruña, a 29 de maio de 2005, e eu escribín un texto para ese día en que se festexaba na Coruña ese tipo de actos. Noutros anos festéxanse noutras localidades da península, mas nese ano foi na Coruña. Intitulei no Manifesto contra a barbarie, foi lido na Praza da Galiza, nun acto que había contra aquela conmemoración. Modifiquei algunhas cousas para actualizalo un pouco, mas quería explicar que foi lido naquel día. E quería darlle vida porque penso que está vixente en moitas cousas. E di así: Manifesto contra a barbarie. Éramos un sorriso silencioso contra o berro da morte, e o berro da morte criou un corvo de sangue, unha sombra imensa. A propia morte criou, e a criatura da morte era a sombra da vida que ameazaba cada cousa. E viñeron homes sen rostro, sen palabras, con xestos sen voz, sen liberdade, para nos roubaren a linguaxe con que as nosas palabras eran máis nosas. Así cortaron os nosos dedos, desfixeron o noso rostro, partiron o ventre dos nosos fillos, suxaron o noso mar, e aínda mentiron, e mentiron, e mentiron sobre milleiros de mortos. E hoxe chegan. Están aquí os que obedecen o mandato da morte e crían a festa da barbarie, o día para homenaxearen a violencia, unha sombra do tamaño do odio, festexan o día das forzas do medo, porque só o medo cría a violencia. E nós, aquí, reunidas, reunidos, chantamos a palabra liberdade no centro de nós mesmas. Frente á súa barbarie, a festa da nosa denuncia. Frente ao medo das armas, a valentía da palabra, porque é a denuncia a nosa forma de luita. Ningunha arma máis poderosa do que a propia palabra, a que nos fai libres. Por iso, hoxe e sempre estamos aquí, contra a súa indignidade, contra o suxo dialecto das súas armas. Por iso falamos con esta linguaxe de paz, con un idioma posíbel, o corazón aberto da palabra, e a nosa voz tecida da forma da terra, do tacto do mar, da textura dos ríos e dos campos, a nosa voz estoura nesta primavera perenne como unha festa de pardais alegres, contra a ignominia dos que usurpan a vida, contra o festival da ignorancia onde se ergue amarela e vermella a bandeira da vergoña, contra a aprendizaxe do odio, contra os que deseñan o camiño da morte, contra todo iso, nós permanecemos en calma e denunciamos o ruido orgulloso das armas coa forza da nosa vida, contra o día das forzas armadas, a festa da forza desarmada, porque hoxe que estamos aquí, como sempre, podemos ver claramente, podemos sentir con certeza como a nosa voz se eleva por cima dos seus corvos de ferro e camiña sorridente para dicer alegre a calma necesaria fronte ao odio, porque podemos sentir esa forza nosa que, seguindo a rota posíbel dun poderoso amor, nos conduz á liberdade. Contra o negocio da morte, a beleza da vida. Ben, vou vos ler xa. Pode ser que No, no, digo.